Moi boas, María. Hoxe traes algo que é unha, digamos, unha novidade en É galego. unha novidade en galego, Non é novidade o porque, personaxe, pero si a efectivamente, edición. Conta. Jeff King leva xa varios anos publicando o diario de Greg. Aquí en España publicouse eso xa en español, pero en galego acaban de sacar o primeiro volume, que é o diario de Greg, un chaíñas total. E paréceme importante porque moitas veces falamos que é certo que hai moitos autores aquí que publican cousas moi boas, pero o que si notamos é que moitas veces hai libros que ao mellor igual non son, pois seguramente non sexan os libros que máis lle gustarían aos pais para os rapaces, pero a través deles hai moitos rapaces que se enganchan á lectura. E en galego pois é raro que traduzan cousas deste tipo, non? Así que parécenos interesante por eso, porque sempre hai que buscar o xeito de atraer lectores. Despois xa lerán Xa todo lerán o que tipo pero o de principal é libros, que pero de collan o entrada, hábito, que collan o efectivamente. hábito E este é un dos libros que suele facer lectores. polo personaxe, O por personaxe é un rapaz que está empezando a adolescencia, pero cadra que xusto é dos pequenos, o que quere dicir que ten que convivir cos grandes, que sempre é un que problema, sempre, bueno, sempre nos el, leva a sí, está narrado un diortas. pouco, xa ves, como diario, ten debuxos, pero bueno, o bo deste Greg é que no diario non sempre, digamos que non sempre fai o que di que vai facer. Xa, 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 E xa, iso xa, xa. resulta pois moitas veces interesante e sobre todo divertido e entretido para os Sí, rapaces. ademais está eso, é como un diario, o diario de Greg, isto de chaíñas, pero bueno, podemos decir que é moi Pois si che singular. sirve, claro, é unha palabra específica galega, se che sirve Claro. de algo en castelán é pringado. Claro, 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 Está traducido claro. como pringado, pero Eso é, pero tampouco pode ser pringado, pero é un personaxe que gusta moito, sobre todo o que decimos a rapaces, eu non diría adolescentes xa, un non, non, poquinho non, antes da antes, sí. adolescencia. Pero bueno, tamén o podemos ler nós que pasamos, sobre todo para repasar o galego, para coller, sí, Bueno, eso vocabulario, calquer lectura acordarnos en de tal, galega. por eso, pero aconsellamos, como sempre, para todos, non para os máis pequeniños, pero sí os que xa están entrando na adolescencia, para nós tamén, que tamén estamos aí nunha idade na que podemos pasar un anaqueño do noso tempo bastante ben. Pois xa saben, o diario de Greg, un chaíñas total, e sobre todo é a primeira edición en galego. Así que non o perdan.